A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast. Carmen García Rodeja. Bueno, chámome Carmen García Rodeja Ribí, fun durante 30 e moitos anos profesora de Historia e durante a miña xuventude eu vivín o franquismo. A miña xuventude foi un tempo en que, a pesar de que era o final do franquismo, nos incorporamos a loitar contra esa dictadura. Cando Franco morreu, pois, pareceume que non se estaba explicando exactamente ben o que foi a ditadura. Os anos 80 foi unos anos de alegría, de felicidade, de exposiciones e deso, pero parece que quedou un pouco agochado. Pareceme que como profesora de historia eu tiña que dar a coñecer o que foi a nosa historia reciente, obviamente, contar que vivir nun país onde podías falar do que coñeces era algo positivo frente a que foras perseguido polas túas ideas. Entonces iso iba implicado tamén con ser profesor de historia, igual que pues, ser profesor de biología, pues ser ecologista, aunque non sempre é así, francamente. Como profesora dime conta de que había moitas cousas que non se explicaban do franquismo e é moi importante que o alumnado superan o que é unha ditadura, a diferencia unha ditadura e o que é un lugar onde tú podes opinar libremente e falar libremente, o que é un país capitalista e o que é un país onde o que manda non é o capital senón as persoas. Para mí iso sempre foi fundamental. O meu contacto coa Asociación de Recuperación da Memoria Histórica empezou no ano 2005, aunque antes xa tiña eu contacto con eles. Foi a raíz da exhumación dos corpos do comandante Moreno e 16 milicianos que viñeran de Asturias escapando da caída de Asturias. Entonces eu descubrín un montón de cousas. Descubrín a importancia que é recuperar os corpos, que parece que non, pero que as persoas deixan de ser desaparecidos, que é importante incorporar as familias neste proceso e incorporar tamén a sociedade civil, tanto do lugar como de outros lugares. A exhumación de Fonsagrada foi moi interesante porque en realidad eran o pobo dos asesinos. Polo tanto, a implicación da sociedade e dos veciños foi moi grande, porque eles tiñan como unha deuda, ¿no? Con eso. Tiñan como un dolor que non daban resolto. E máis, cando exhumamos todos decían que o aire estaba máis limpio. Entonces, a posibilidade de poder estar cos familiares, que poder estar cas persoas que repugnaban ese feito, pareceume maravilloso. E dime conta que estábamos ca xente. A RMH estaba traballando ca xente. E a partir de aí me quedé enganchada co traballo destes compañeiros que estaban con esa implicación tan grande. Entón dime conta que había algo moi importante que tiña que ver ca morte física, ¿no? Entón, a recuperación das persoas mal enterradas como un can, a familia doíalle moito. Eso e además saber que eran persoas desaparecidas, que non sabían onde estaban ni que pasou con eles. Entonces, saber o que pasou con eles, en primer lugar. En segundo lugar, se no caso que estuveran enterradas, onde estaban enterradas e se estaban ben ou mal enterradas. Entonces, a recuperación do corpo foi un dato superimportante. Recuperar os corpos para as familias, das familias que tanto choraron, que tanto estaban tan tristes de non saber que pasou con esa persona, foi superimportante. Pero non só recuperamos o corpo,
nós recuperamos tamén as súas ideas, porque son mortes inxustas, son asesinatos inxustos, tanto se tiveron un juicio farsa como se foron secuestrados e asesinados. Foron secuestrados por qué? Polas súas ideas, porque eran demócratas, porque creían en outro mundo, porque creían que podíamos ser iguales, que había igualdad, que a cultura podía ser para todos, que debía de haber un reparto equitativo das terras, en fin. Había un cambio social que era necesario neste ano que triunfa a República, un cambio que xa se fixera en outros países de Europa 100 anos antes. Quizá foi moi rápido o cambio que se quixo facer, pero desde logo era moi importante. E estas persoas que creían que viñeran de Cuba, de Argentina, que sabían que pagar os foros era unha barbaridade, que pagar por ter terras, que houbera caciquismo, era injusto. Estas persoas, moitas delas, foron asesinadas. Hai dúas cousas importantes, as persoas que foron asesinadas, e logo hai que considerar de alguna maneira tamén as familias. As familias non solamente as mataron. Reyes Mate fala da morte hermenéutica, porque se lles fai cómplices e responsables da súa propia morte. Entonces, eles non foron responsables da súa morte, foron responsables os que os mataron. E foron responsables de que mataran as persoas, mataran as ideas e mataran esa modernidade que quedou truncada desta maneira tan terrible. A cuestión de por que estamos traballando aquí, nós traballamos para recuperar o corpo, como digo, recuperamos tamén as ideas e tamén facemos unha investigación moi importante, porque investigamos estos casos. Temos un equipo de investigación que está buscando onde, como foron, traballamos con fontes orales, traballamos con fontes documentales, porque senón non daríamos con estos lugares onde están estas persoas. E, en segundo lugar, facemos homenaxes, porque estas persoas merecen que se lles coñeza, que se lles honre, que se lles homenaxee, que se denuncie os casos, como fixemos os casos da denuncia para a querella argentina, que iniciou a propia RMH. Iniciamos os primeiros casos de deportados, de galegos deportados en campos nazis. Polo tanto, é un proceso de investigación, un proceso de exhumación e un proceso de recuperación destas persoas e darlles a importancia, a visibilidade, que as familias estén orgullosas deles. Formamos parte da sociedade civil, non nos formamos parte de ninguna institución, de ningún partido político. Polo tanto, nós estamos aquí para servir única e exclusivamente ás familias. Cando exhumamos unha fosa, facémolo a instancias da familia, dos familiares. Se non temos familiares, evidentemente non abrimos unha fosa. Pero non solamente abrimos unha fosa e entregamos o seu corpo con un acto, con gran dignidade e con gran emoción, sino que facemos un acompañamiento, porque despois de 80, 90, tantos anos, sigue ese dolor e ese trauma. Existe un trauma, un dolor postraumático e unha cuestión que hai que atender. Atendemos, cuidamos, estamos acompañando, facemos acompañamiento tamén con estas familias que son o noso objetivo e o noso fin do noso traballo. Que quedaría por facer? Pois queda por facer un plan realmente para poder atender a todos estes familiares. Un plan general e, sobre todo, que necesitan? Preguntarlles que queren, que necesitan. Necesitan un documento, un papel? Necesitan realmente que se lles atenda, que se lles cuide. Hai que localizar os lugares de memoria, pero hai que localizar explicando que son esos lugares de memoria. Que pasou ali? Que pasou? Porque os lugares de memoria son lugares onde mataron algunhas persoas, centros de detención e tortura. Hai que explicalo. Pero non hai que explicalo para armar follón, para armar conflicto, sino para que non se repita, simplemente, e además para que se coñeza. Nós, desde a nosa asociación, para nós é moi importante a difusión do que pasou,
que a xente se entere, que os estudiantes se enteren, que a sociedade este enterada e que a participación sempre, en todo lugar e en todo momento, dos familiares que son os protagonistas e as persoas ás que debemos de cuidar e atender. A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast.